moi boa compañía con Ricardo Coletti, con... Como se llama o seu nome, comandante? Sí, comandante. Comandante. Imos agora cara a unha aldea cun dos nomes máis particulares de toda Galicia. Chámase Gato Morto. De onde ven este topónimo? Pois os veciños non teñen moita idea. Na parroquia pontevedresa de Santa María de Xeve hai un lugar moi vivo que se chama Gato Morto. A cuestión é que ninguén sabe de onde ven este topónimo. Oi, xa estamos nas... Vaya lío. Ninguén do pueblo sabe. Ni idea, filla. Non teño nin idea. Ninguén non sabe. Teus pais, teus avós, os inscritos da familia, non sei. Eu sempre o conocín por Gato Morto. Gato morto, sí, tes que poñer gato morto, número tal e fuera. Non hai unha pista, un misterio. No, eso temos preguntado, xente como ti, que, oye, por que saliu Gato Morto? Pois, non sabemos. Pero será unha cousa logo de moitos anos, non? Pois eu, de toda a vida. Uf, 69 anos. Eu teño 77 anos e sempre foi Gato Morto, e teño preguntado a meus abuelos, e non... Bueno, levo poucos anos aquí tamén, Cantos son poucos? Cantos anos levas? Casi 50. Mico, Mico, pss, pss, pss. Miquiño, Mico, pss. A ver se ele sabe por que se chama Gato Morto aquí. Pss, pss, pss. Miquiño, ven, pss, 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 pss. Todo isto é Gato Morto? Sí, todo isto. Empeza aí, e todo dá circunferencia lugar de Gato Morto. Chamase Gato Morto de abaixo. Da baixo, e logo aí de arriba tamén? Sí. Este xema aí ven de abaixo. Se cai o tema este de Gato Morto de arriba e Gato Morto de abaixo, e cai dos veciños máis en Gato Morto de abaixo que de arriba. Ah, bueno, ainda sabes, ben. Eso sei no por cando vamos nos líos dar festas do pueblo, entonces... E quen che pode explicar o cura de San Andrés? Escribiu un libro daqui de... De Gato Morto? De Gato Morto. Onde está San Andrés? San Andrés está pa aí. San Andrés de Xeve. Eu, de Gato Morto, fago a referencia histórica que hai. Unha iglesia antigua, desapareciu no siglo finales do XIV, principios do XX. Sería por encontrar un gato morto, vai ti a saber que se encontraron morto ou vivo. Non sabemos de onde ven o nome de Gato Morto, pero que si sabemos é que é unha vila fantástica cunha xente maravillosa. Pois ten razón, Alba, quedou con xente maravillosa aí en Gato Morto. Non resolvemos o misterio, pero a xente é ben riquiña, sí, señor. Misterio de Ricardo, non? Ao respecto. Xa sabedes que a mí me encanta poñer a proba a xente porque é a miña especialidade. Entón, eu trouxenvos 5 topónimos que poden ser inventados ou reais. E vos tendes que decidir pois se o que estou dicindo é verdade ou inventeinos. Vale. Empezamos polo primeiro. A ver. Visitastes algunha vez a Picha? Sí. A pizza. A picha é real. A Picha é real? No público din que sí. Di que sí. Bueno, Di que sí. eu en Galicia coñezo un lugar que se chaman Picha, non a Picha. Pero agora, como cambiaron... Bueno, eu iba a dicir especialista en topónimos é a Picha e é... A ver, resolvemos... A ver. En Friol, eu vi un... Verdadeiro, sí. E hai dúas pichas, a falta de unha. En Condes, Friol e en Tardá de Vilalba. E que de Friol é curioso porque ti vais, que hai un estudio de grabación aí de música moi coñecido, Arturo Vaquero, e vais por unha pista e ves Picha. E o seguinte cartel que ves é Retorta. Ah, pois mira. Qué bonito. Picha Retorta. Sí, ás veces Tiñase que pasa. fusionar as parroquias como os concellos que se fusionan para... Sería maravilloso. Bueno, imos ca seguinte. A ver, algunha vez visitastes Cola de Rato? Verdadeiro ou falso? Cola de rato, así todo xunto. É bonito o nome, Cola de Rato. Cola de Rato. Verdadeiro ou falso? Eu diría que non. Eu diría que non, Vos que pero... pensades? Sendo aquí sería rabo de rato. A xente di que non, imos resolver. Verdadeiro ou falso? Falso. Esta inventei na eu. Ah, é bonito, é un nome bonito. Cola de rata é a outro cordón, non? Que hai a joya. Ai, sí, hai un tipo de cordonciño para os solares. Canto sabo comandante. Imos co seguinte topónimo. A ver. Marrocos. Existe este topónimo ou tamén inventei novo? Marrocos, como Marrocos existe, pero tú preguntas dentro de Galicia, Marrocos en Galicia. Nós temos Exipto, quen nos di que non temos Marrocos? Exipto, eso está en Boiro, e tamén teñen Corea en Boiro, Jesús. Non o sabedes? Boiro Marrocos non. Marrozos, sí. Eu diría Verdadeiro, verdadeiro. falso? Verdadeiro. Din. É verdadeiro ou falso? Resolvemos, a ver. Verdadeiro. Estamos facendo pleno, Teño tempo para máis? Sí. Sí, veña. dalle. A ver, Outro. a ver. Este coñecémolo todos, pero é un topónimo galego o sexo. Sí ou non? Verdadeiro ou falso?
Este é verdadeiro. É verdadeiro? O sexo aquí en... Verdadeiro. É verdadeiro. A xente di que Estiven hai sí. pouco aí. Ah, sí? Creo que sí. Na localidade. Non sente pola noite cando desconectamos. Bueno, pois imos ver se o sexo é verdadeiro ou falso. Resolvemos. Verdadeiro. Pero onde está isto? Cerquiña de Santiago está. É que eu non sei en que concello está, pero era Non volvendo sei. de Lugo, pasei por aí. Sí, pois é cerquiña de Santiago. Está entre Lugo e Santiago. Contaba. Curioso. Que curioso, verdade? Bueno, último xa, veña. A ver, este sí que me deixou a mí. Ollo, Ollo. Ollo de cabra. Mira, Verdadeiro de ou cola falso? de rato, ollo de cabra, para min isto leva asignatura de Ricardo Saavedra. Eu digo que non existe. Falso, falso, Falso. falso. Todos din que é falso. Creo que me coñecedes un pouco. Exactamente. Era Cola de falso. rato, ollo de Sí. cabra. Eu que se quería poñer o Gracias fácil por para eso, vos. pero eso Ben. Moi ben, moi ben. Estiveche aí cavilando para facernos cavilar a nós e ten mérito. Bueno, pois queremos ir xogando con máis cousas, pero vai ser despois dun anuncio, no que anda aí. Porque aí xogamos moito, non Pois son como